La Dirección Xeral da Xuventude, junto con la difusora, presenta un volumen con 6 autores, 5 dibujantes y un guionista, y una tirada de 3.000 ejemplares que se distribuirán en bibliotecas públicas y una pequeña parte en las librerías. El objetivo: ofrecerlles a historia do país a xente nova, bueno, en xeral a todo o mundo, pero especialmente para a xente nova, ofrecerlle a historia do país dunha forma amena e agradable, e utilizando esta linguaxe que cada día, por sorte, ten unha vida máis plena. Non só son 5 autores vocacionais, sino que, aparte disso, teñen unha ampla formación tanto no campo do cómic como no resto das belas artes. Tanto para los ilustradores como para el guionista, la experiencia está resultando de lo más gratificante. Disfrutei bastante con este traballo, realmente, o sea, foi esgotador. Non sei cantas caixas de cigarrillos me debín fumar preparando isto, e tamén cantas botellas de auga consumín mentras elaboraba, porque foron días e días escribendo. Tiña dos meus pequenos pasos no mundo da ilustración a nivel de exposicións e tal, pero nunca, sempre tiña o desexo de comezar co cómic e nunca tivera a oportunidade, non? Entón foi como un empurrón para comezar nun proxecto, non?